Pontevedra retoma o proxecto para construir un complexo deportivo no barrio da Parda. O goberno local iniciou hoxe o proceso administrativo da que será a instalación máis grande feita nunca na cidade polo concello. O que queremos deixar hoxe claro é que isto é o pistoletazo de salida, que hai unha folla de ruta, que isto non ten volta atrás e que vai a ser unha instalación, eu creo que exemplar, modélica e que vai dar un salto de calidade á cidade de Pontevedra a hora da práctica deportiva, a hora de organizar eventos deportivos. Segundo os cálculos iniciais, o proxecto terá un custo duns 14,5 millóns de euros. Contempla a construción dun pabillón multideportivo cuns 1.500 metros cadrados de pista e capacidade para preto de 2.000 espectadores. A nosa intención é seguir sendo punteiros na celebración de eventos e ao mesmo tempo ofertar máis e mellores instalacións aos clubes da cidade. Non? Terá anexas outras instalacións para a práctica de ximnasia cuns 1.400 metros. O complexo completarase cun rochódromo. Neste momento temos un rocódromo na Xunqueira, pero que no multiuso da Xunqueira, que compite cos outros deportes que están facendo ali, non ten altura suficiente, está bastante obsoleto, e entón necesitaríamos unha instalación un rocódromo, digamos, actual, que permita que se faga adestramento e competición. Esa instalación tería máis ou menos uns 800 metros e unha altura de 15 metros. O primeiro paso agora é rematar o anteproxecto. Unha vez realizado, convocarase un concurso público. O Concello abre a porta que a empresa que se encargue da súa xestión habilite unha zona de fitness e musculación ou outras instalacións, non así novas piscinas. Sería un concurso de proxecto, obra e xestión desa instalación, non? Para que vos fagades unha idea, sería unha cousa moi parecida ás piscinas de Campolón, na que a empresa fai o proxecto, fai propostas incluso de posibles ou mellor ampliacións, de aproveitamento da instalación, para rentabilizar esa instalación, e se sacará ese concurso por un contrato por 20 anos, etc. O terreo ten preto de 4 hectáreas situadas entre os xulgados da Parda e as vías do tren. Ademais das instalacións deportivas, o complexo completarase cun 7.000 metros cadrados de zonas verdes, un parque infantil e aparcadoiro.